Ola, rapaces de sexto, meu nome é Marta e hoxe vamos a presentar o instituto para o ano que ven cando veñades. Esta é a radio e algunhas alumnas vamos explicar que se fai aquí. Aquí gravanse os traballos e os programas para que se emitan na radio, sobre todo de galego e tamén no club de lectura, solemos vir. Ás veces veñen a darnos cursos de radioteatro no club de lectura, así que eu recomendo vos que vos apuntedes. Esta aula de informática, aquí pasaredes algunhas clases para facer algún tipo de traballo e buscar información sobre o que queirades. Este é Xose e axúdavos co papeleo para os libros e matricularse. Ola, bo día, son Xose, administrativo do Instituto, e estou aquí para que vos precisedes, tanto matrícula e todo o papeleo da administración que leva ao centro. Esta é a sala de profes, onde están os profes cando non teñen clase. Esta é a conserxería, onde está Jorge e Cecilia, onde tamén vos dan as fotocopias e os justificantes e tamén vos poden axudar. Hola, que tal? Bo día. Esta é a cafetería, onde Manolo vos vai dar os bocadillos e Cris as chucherías. Moito gusto, bos días, e aquí estamos para servir. Esta é a aula de música, onde en primeiro non vades ter, pero en segundo e en terceiro xa sí. Esta é a biblioteca, onde tamén temos un club de lectura. O club de lectura reúnese un lunes de cada mes. Os alumnos quedan aquí a comer e despois hai reunións onde se debate sobre os libros leídos, sí, ás 3. E cada mes se dá aos alumnos un novo libro que deben ler para a seguinte sesión e na seguinte sesión se comenta. Recomendamos que vos apuntedes porque é moi divertido e o pasades moi ben. Este é o de nenas e este é o de nenos e agora vou vos enseñar a clase de primeiro A. Bueno, pois esta é a clase de primeiro A, agora mesmo están en clase de xeografía e esta é a nosa clase. Cando tiñan 30 anos. A ver, Julia. Agora vamos á aula de primeiro B, onde estamos con a encantadora profesora María. E ojalá que vos dé o ano que ven. La fase sexual de estos animales es la más conocida. Hay que recordar que también tienen una etapa bentónica en forma de pólipo. Las medusas... Agora vou vos ensiñar unha clase de cuarto que está moi bonita pintada.
Este é o gimnasio, aquí vindes a facer educación física e aparte de ter o gimnasio aquí temos o polideportivo arriba. Agora vamos a ver o patio exterior. Vinde conmigo. Esta é a pista deportiva onde podedes disfrutar xogando ao fútbol e demais. Este é o laboratorio. De física. Hola. Temos visita. Pois este é o laboratorio, a aula de física. Aquí están os alumnos de segundo dando clases. Moi ben, moi ben. Perdón por confundirte con el. Esta é a aula de plástica onde hai moitas obras de arte. Esta é a Percebeira, onde antes se facían obras de teatro, pero con a situación que estamos pasando non podemos. É moi grande. Temos moito tipo de clases diferentes para moitas actividades. A estas alturas que levo ahora mismo, sigo me perdendo. É que é moi grande. Sí. Bueno, pois ata aquí a nosa ruta de hoxe. Agardábamos con moitas ganas. Espero que vos gustara. Sí, sí. E que vos pasedes ben no Instituto do Porto. Chao. Chao.